Lolo, máis traballo para ti. Na Guarda, os xabarís volven ser un problema. Entran nas fincas, destrozan cultivos e poñen en risco as persoas e o tráfico tamén. Falamos con Chus Martínez, unha veciña afectada. Moi boa tarde, Chus. Hola, boa tarde. Contanos, como vos afecta a vos a presenza do xabaril? Pues, aquí cada día está peor a cousa. Entran o que son por cantidad de fincas privadas, pola carretera, e que tos topas inclusive no centro do pueblo. Desde cando estades a ter este problema? Nós xa levamos meses así, por non decir anos. O que pasa que antiguamente se permitían batidas e agora fai uns anos decidiron prohibilas e agora parece que despois do rebumbio que se formou parece que van a admitir de novo. Non sei se pregastes, Chus, algunha técnica, aquí xa falamos de diferentes técnicas, ben é certo que é moi complicado controlar a poboación do xabaril, moitas veces o falamos, non sei se pregastes algún remedio, algunha técnica para impedir que accedan ás vosas fincas. A ver, eu xa levo probado varias, inclusive chegaron a botarme na finca unha asociación naturista, Oriña de Lobo, pero nada, non, estos non miraron un lobo na súa vida, nin a recoñeceron siquiera. Fixeron un buraco xusto debaixo. Además deses destrozos tamén tedes certo medo, non? A ver, é que aquí é un peligro. A min en concreto entraronme na miña finca que estaba completamente cerrada, entrou unha piara, non me entrou un, e tiñan que ser bastantes porque a finca arrasaron con ela. Unha das pochancas que me fixeron podías enterrar un can dentro tranquilamente. Carai. De feito, o meu can fuxiu. Sí que hai peches que poderían facer, non? Unha veciña como Chus, o que pasa que ás veces son moi custosos, non? Sempre, son costosos. Outros remedios que funcionan, os cañóns de aire, que falamos moitas veces, é un aparato que é un cañón tal cual, e funciona con unha bombona de aire. Entonces se regula, e cada X tempo pega un disparo, que eles entenden que é un disparo de un arma, entón non se acercan a esa zona. O máis ecolóxico, e máis barato, tendo os cas, son as batidas sin morte, vale? Son cazadores que teñen cas e disfrutan vendo como os cas traballan con xabalís e os moven desas zonas donde digamos que eles se quedan aí e fan os acubillos para quedar nesa zona porque hai alimento, resguardo, entón consiguen movelos a outra zona. Sí, pero igual volven despois. Hai que volver a facer, vale? É un problema que temos en toda Galicia, en moitas partes de España. E claro, os xabalís se reproducen e as batidas con morte e as batidas sin morte é algo que hai que utilizar para poder manter un equilibrio, vale? Eliminalos é moi complicado. Sei que ademais incluso está a haber, ou case a haber accidentes cos coches, non? Sí, hai accidentes Chus, a diario, sí. Sí. Chus, creo que nesa zona tamén, non? Aquí fai pouco ainda saleu na televisión que había un veciño daqui do pueblo do lado, había sido un accidente en moto contra un xabarín, porque o problema é que se cruzan, claro, ti por moi a modo que vayas, de repente se cruzan non podes esquivalo. De feito, eu socorrín a varios accidentes e un deles, o xabarín, que era tremendo, debía pesar uns 300 kilos, e o animal estaba capado. Pero claro, o accidente provocou igual. Xa. É que é un peligro, non ardeiras a bien menos no coche. Non, de logo non é broma, é unha problemática, como di Lolo, que afecta a toda Galicia e o galla que atopedes unha solución, xa non só no global, sino tamén na vosa zona. Moitísimas grazas, Chus. Graciñas. Unha aperta. Hasta logo, Chus. Falábamos de accidentes de tráfico, sempre nos recorda Maximino, provoca 5 accidentes ao día na nosa comunidade o xabaril, e moitas veces con consecuencias fatais. Temos que recordar algo importante. Nestas zonas onde hai tanto accidente con eles, porque hai manadas grandes, aconsello aos cidadáns desas zonas que miren o seguro, a letra pequena, que lles cubra ese accidente, vale? Efectivamente. Que é un daño a terceiros. Que a cobertura cinexética. Eso é moi importante. Claro. Lolo, moitas grazas.